Ola, imos a explicar a seguinte composición dentro do tema do franquismo, que sería a agonía do franquismo, período comprendido entre os anos 1973 e 1975. Esta composición é a número 22, a agonía do franquismo e os inicios da transición, e está composta por 6 documentos. O primeiro documento está referido pois á reivindicación por parte de ETA, político-militar, pois que reivindica o atentado perpetrado a Carrero Blanco no ano 1973. O segundo documento sería a evolución do número de folgas en España entre 1971 e 75. Este documento xunto con o 4, o 5 e o 6 se corresponderían ao mesmo fío de referencia, que sería a oposición do franquismo tanto no interior como no exterior do país. Estaría conformado, xa digo, por o documento 2, evolución do número de folgas en España entre o 71 e o 75. O documento 4, discurso de Girón de Velasco ao ser nomeado presidente da Confederación Nacional dos Combatientes no ano 74. As propostas da Junta Democrática feitas públicas en París en xullo do 74. Isto correspondería á parte de oposición desde o exterior. E despois, por último, o documento 6, artigo de Arnau de Bochgrav, publicado na revista Newsweek en abril de 1976, falando un pouco do goberno de Arias Navarro, despois do asesinato do atentado contra Carrero Blanco. Carlos Arias Navarro foi nombrado como presidente do goberno. E por último estaría o documento 3, volvemos hacia arriba outra vez, viñeta alusiva á crise económica, publicada na revista Por Favor en 1975. Se refire fundamentalmente á crise de 1973, a crise do petróleo. Vale, empezando coa explicación desta composición de textos, que, como xa digo, sería a última do franquismo. A partir de agora pasaríamos xa ás últimas tres composicións que nos quedarían, que serían as de transición, a transición á democracia. A crise económica. Ese documento fala fundamentalmente da crise económica producida a raíz da crise enerxética de 1973, que como sabedes se produce pola subida dos precios do petróleo perpetrada pola OPEP, Organización de Países Produtores de Petróleo. Por que se produce esta crise enerxética de 1973? Fundamentalmente as causas é a guerra de Yom Kippur. Ambos bandos, dous bandos, por un lado Israel e por outro lado os países árabes, encabezados fundamentalmente por Egipto, se enfrontan e provocan finalmente unha crise enerxética que comeza no ano 1973 e que se prolonga durante unhos anos, e que se espalla polo mundo inteiro. Vale? A España tamén lle afectará. O Estado franquista non adoptou ningunha medida contra esta crise, e máis sacou á luz deficiencias estruturais bastante graves, como a excesiva dependencia tecnolóxica, o elevado endebedamento da empresa pública e a necesidade de renovación industrial. Evidentemente, como todas as crisis, provocou un aumento do paro bastante importante. Isto que significaba? Que o milagre español económico remataba e comezaba unha nova época, que estaría sobre todo protagonizada polo final do réxime franquista, e sobre todo por o inicio da transición á democracia. Despois, o seguinte documento que teríades que falar sería a morte de Carrero Blanco. Vale. Carrero Blanco fora elexido coa Lei Orgánica do Estado en 1973, foi elexido como
como presidente do Executivo, é dicir, presidente do goberno. Franco seguía sendo o xefe do Estado, pero en maio cedía a presidencia do goberno a Luis Carrero Blanco. Luis Carrero Blanco sempre foi unha persona afín ao réximen de Franco, ás estruturas do réximen e, sobre todo, aos principios do movemento nacional. Luis Carrero Blanco tamén era unha persona moi achegada a Franco, amigo de Franco, e Luis Carrero Blanco representaba o inmobilismo político, é dicir, o inmobilismo, a pretensión dos inmobilistas que eran denominados o búnker e que consideraban que Franco estaba xa nos seus últimos días de goberno e incluso de vida, aqueixado pola enfermidade, e pretendían seguir en esa liña dura do franquismo ou do réximen. Entonces, o 20 de decembro de 1973, Carrero Blanco foi vítima dun atentado de ETA. Foi coñecido como Operación Ogro, se chamaba así polas decir, entrecomillados, similitudes de Luis Carrero Blanco con esas cellas pobladas, foi o nome que lle puxeron a esa operación. O atentado que provocou, primeiro que Franco quedou moi afectado políticamente, pois Carrero representaba a continuidade do réximen, vale? A continuidade do réximen en esa liña dura que pretendía Franco, vale? En esta época había por así decir, dous bandos, que sería o bando dos inmobilistas, o denominado búnker, e un bando de tímidos aperturistas que reclamaban unha tímida apertura hacia a democracia, vale, entrecomillado sempre. Vale, despois da morte de Carrero Blanco, o atentado contra Carrero Blanco, Franco decidiu nombrar a Carlos Arias Navarro como novo presidente do Executivo, do goberno. Carlos Arias Navarro era un personaje insulso, de pouca relevancia, incluso ese documento 6 da composición está referido exclusivamente a él, ¿no? Como un personaxe pouco atractivo tamén políticamente. Era un franquista de pro, partidario da continuidade desa liña dura do búnker, e foi nombrado sucesor, foi nombrado en sustitución a Carrero Blanco. En 1974, o goberno de Arias Navarro presentou un programa de reformas coñecido como Espírito 12 de Febreiro, donde se proclamaba maior liberdade de prensa, donde se elexían os alcaldes, donde se podían elexir os alcaldes, donde se permitían as asociacións políticas, donde había unha tímida ou maior liberdade xudicial e donde había unha reforma da lei sindical. Con estas tímidas reformas se pretendía un pouco abrir esa imaxe hacia o exterior. Pero xa digo, Carlos Arias Navarro sempre foi partidario desa liña dura, vale? En palabras do rei, o rei nunca se levou ben con Carlos Arias Navarro, incluso consideraba un personaje políticamente bastante parco, incluso se pode dicir que bastante nulo, ¿no? Despois, dentro desta composición, habería que falar tamén, ou teríades que falar tamén, da oposición que se produce dentro do país e fora do país, é dicir, no exterior, no exilio. En canto á oposición no interior, teríades que facer unha relación de toda a oposición que se produce durante esos últimos anos, é dicir, dos 73 ao 75 hasta a morte de Franco. En política, por exemplo, había políticos e había intelectuais que pretendían ou que pretenderon unha transformación cara a posturas máis democráticas. Todos estes políticos e intelectuais formaban parte de un grupo que firmaba nos seus escritos como o Grupo Tácito. En canto a Igrexa, por exemplo, cada vez máis as críticas e distanciamentos se proclamaron. Caso bastante sonado foi o do obispo de Bilbao, Antonio Añoveros, que provocou aí un conflicto de tensión porque intentou introducir o euskera dentro do que sería o acto litúrxico, no País Vasco.
En canto ao exército tamén surgiron pois, novas ideas de oposición e novas ideas pois, máis que intentaban encaminadas hacia a democracia por parte de un grupo formado que se chamou a Unión Militar Democrática, que foi fundada en agosto de 1974. Eran militares antifascistas fundamentalmente, e querían dar unha imaxe renovada do exército e un pouco distanciarse do réxime. Despois os obreiros universitarios seguiron en esa liña de actividade a través de folgas, manifestacións, protestas, etc. E despois o terrorismo, o famoso terrorismo de ETA, por exemplo, pero había máis grupos terroristas como o FRAP, Fronte Revolucionario Antifascista Patriótico, e o Grupo de Resistencia Antifranquista 1 de outubro, que facían pois actos de terrorismo, actos de terrorismo político, actos incluso de secuestros, etc. De todas formas, o réxime nunca deixou esa liña dura de contención, e incluso en marzo de 1974 pues, executou ao último reo a morte, o anarquista Salvador Puig Antich, que foi bastante sonado a nivel internacional, ¿no? Bueno, anecdóticamente pues, foi o último que morreu co sistema este de garrote vil. Isto en canto a oposición no interior. En canto a oposición no exterior, isto xa, se recordades, falamos en outras composicións anteriores, se produce un proceso de unidade para restablecer a democracia en España, proclamado e perpetrado sobre todo por eses dous partidos políticos que operaban desde o exilio, que eran o PSOE e o Partido Comunista. En xullo, por exemplo, de 1974, en París, por iniciativa do líder do PCE, Santiago Carrillo, pois, como xa sabedes, se constituía a Xunta Democrática. En ese mesmo ano de 1974, pero en outubro, o PSOE fai un congreso para elexir un novo secretario xeral e para incluso limitar un pouco a pugna ou evitar a crise que había entre renovadores históricos. Aí surge pues, un novo nombre, que é Felipe González Márquez, que se convirte en secretario xeral no exilio apodado como Isidoro, e que, como sabedes, pues, se convertiría posteriormente no presidente de goberno, xa finalizada a transición democracia en plena democracia. Paralelamente, en xuño de 1975 se organiza a Plataforma de Converxencia Democrática, impulsada polo PSOE, e despois, en outubro de 1975, como sabedes, pues, se produce a unión, a fusión das dúas, da Xunta Democrática, impulsada polo PCE, e a Plataforma de Convergencia Democrática, impulsada polo PSOE. E fusionando as dúas se convirte na Plata Xunta. Isto sería pues, a oposición desde o exterior, sempre en pro da consecución dos obxectivos democráticos e que España se convertise en unha democracia. Con isto se terminaría pues, o que sería pues, o tema do franquismo. Franco, como sabedes, morre o 20 de novembro de 1975, aquejado dunha enfermedade que lle fai agonizar durante varios días, prolongada en hospital, con polémica, etc. E aquí terminaría o que sería pues, o réxime franquista. Comezaría unha nova etapa que se coñece como a transición á democracia, e que se correspondería con estas últimas composicións que nos quedan por ver. E sería eso, vale? Nada máis. Nos vemos coa transición á democracia e a explicación das tres últimas composicións. Nada, un saludo.